Marta Contá, como presidenta da plataforma Ulloa Viva, quería comezar esta rolda de prensa pois dando as grazas a todas as asociacións, colectivos e tamén as persoas individuais que de un tempo a esta parte nos están apoiando e nos están axudando a parar o que consideramos que é un atentado socioeconómico e medioambiental ao corazón de Galicia. Creemos firmemente que non se pode impoñer pola forza unha industria destas características en ningún sitio. Na Ulloa tampouco. As persoas que vivimos no territorio temos a obriga e o dereito lexítimo de defendelo, e así o faremos. Tamén cremos que un ben tan escaso como é a auga doce debe ser utilizado de maneira extremadamente responsable, pois todos sabemos que non vai haber máis auga. Isto é incompatible con hipotecar o río Ulla durante 75 anos, un río que atravesa Galicia e que por iso fai que todos os galegos e galegas sexamos responsables da súa defensa. Tamén imos defender o aire que respiramos. Non aceptamos de ningunha maneira ter que respirar máis de 8 toneladas de gases contaminantes e material particulado ao día. E tampouco aceptamos que a nosa terra tan biodiversa e rica que nos dá de comer a nós e ao noso gando acabe sendo unha gran extensión de monocultivo de eucalipto. Estar o 15 de decembro en Santiago de Compostela vai de defender os recursos e bens máis básicos que temos, terra, aire e auga. Xogámonos a calidade de vida, e non só a nosa, senón tamén, e de maneira máis drástica, a das nosas fillas e netas. O 15 de decembro manifestámonos a favor do futuro que queremos para elas, e por iso debemos estar todos xuntos berrando alto e claro, altri non. Porque o aire, a terra e a auga son nosas e das nosas fillas, e non da celulosa. Estamos na obriga moral de defendelas, xa que, a nivel administrativo, a Xunta de Galicia está cegada polos cartos. Polos cartos que saen de privatizar esa terra, aire e auga, e que nos queren obrigar a vivir peor. A Xunta non quere escoitar aos veciños e as veciñas que con máis de 23.000 alegacións dicimos alto e claro, altri non. Négase tamén a darlle a importancia que teñen 20.000 persoas berrando xuntas en Palas de Rei altri non. Négase tamén a facilitarnos, as veciñas que nos persoamos en contra desta macrocelulosa, os 14 informes que din que ten e filtranos a prensa afín de maneira intencionada para confundirnos. DESOE, o máximo órgano consultivo que ten, o Consello de Cultura Galega. E nós preguntámonos, con toda a humildade, que clase de goberno é isto, si todo lle vale e si isto é o que lle merecemos os galegos e galegas. Tamén quero recordarlle ao señor José Soares de Pina, CEO de Altri, que non ten cita máis importante o próximo 15 de decembro que vir a Santiago de Compostela, para ver oír, en primeira persoa, o rechazo máis absoluto ao proxecto Gama. Este home dixo, en rolda de prensa aquí en Santiago, e cito textualmente, nós non facemos investimentos en espacios onde as comunidades donde nos integramos non nos queren. Polo tanto, exixiremoslle pasado este 15 de decembro que rompa a súa intención de instalarse no noso territorio e se vaya, que cumpla a súa palabra, se que ten algún valor. Porque nin o necesitamos nin o queremos. E isto, en algún momento, lle vai ter que entrar na cabeza tanto el como ao señor Rueda e ao seu goberno. E para rematar, queremos recordar, por se algún aínda non se enterou, que somos simplemente veciñas e veciños que queremos vivir en paz, que pretendemos vivir cunha calidade de vida alta e coidar os recursos dos que vivimos para nós e para que cheguen para os nosos fillos e para as nosas netas. Entón, facemos un chamamento a todas as persoas que comparten estes principios e que queren un futuro para os seus fillos e fillas a que veñan a Santiago de Compostela e veremos xuntos, todos xuntos, altri non.